Vale. Que vai dedicar? O 111 ou Non sei o que dedicamos, xa contestou, traeremos aquí, xa vas a ver a usted. Aí van o 3. Xa traeremos. Non se traigan sobre aquí do posto. Aí o teñen pensado. Non se traigan aquí as obras do posto. Pois entón está, relájese espere. No, como dice. Claro, por favor, relájese espere. No, y dice que non sabe. Relájese espere. Non tiene que ser por encima. Vale. Si non sabes, Por favor, señor. pode poñer a A moción. ver, unha pregunta máis. Podo traerle a usted máis aliado? Bueno, yo concedo permiso. A ver, si le concedo... Vaya valedor do povo. Vaya valedor do povo e diga lle tamén. Quero outra pregunta máis. Eu non quero máis preguntas. Faga preguntas. Eu quero máis preguntas. Pregunta que queres contestar. Aí non perdoar. Vamos a votar a moción. Si te canta unha posición ou non. Vamos a votar a moción, por favor. Pero non está. Votos a favor da moción? Votos a favor. Estou falando eu, pero se vostede non fai caso, non sei. Votos en contra da moción? Abstencións? Queda rechazada a moción do Partido Popular. E agora entramos no punto 9 de robos e preguntas. Hai algún robo por escrito? Non, hai un robo por escrito. Hai algún robo oral? Podemos ver robos, non? Eu rogo, por vocês do Partido Popular que se tranquilice un pouco. E que mire, sabemos ler perfectamente, usted tamén debe saber ler. Nós non somos un postamento, somos o equipo de goberno, usted está na oposición. E falaba usted do compañeiro que estaba en Rianxo, usted está en padrón. Usted está en padrón. Bueno, pero eu espera un momento, eu vou rogar ao final. Pero para o equipo de goberno. O equipo de goberno claro, vou rogar ao señor alcalde. Isto é moi básico, que diga usted que se conforme. Por favor, non está a palabra. O robo. Non está usted no uso da palabra. Por favor, señor Alfonsín. Cala a boca, como abandona a sala. Por favor, señor Alfonsín. Por favor. Por favor, non está usted no uso da palabra. Por favor, unha vez máis se abandona usted a sala. No, son 3. Son 3 aquí. Vai quedar usted retratado. Non fixo falta que gravara sesi, ni nada. Non fixo falta que gravara sesi. Que gravara, que iba a vir gravar. Quen iba a vir gravar? Non dou unha carta que dice que iba a gravar ese torneo. Iba a gravar que? Iba a vir Por favor. Iba a gravar que? Usted le comunicaba que iba a gravar. Iba que sí. Algún rabo máis. Algún rabo máis. Pois, algún rabo máis. Algún rabo máis. Algún rabo máis, perdón. Algún rabo máis. No, el robo lleva un alcalde que tome medidas en eso, ¿no? Pois serán tomadas próximamente. Comento. Bueno, da situación de un tipo. No. Por favor, señor Alfonsín. Por favor, señor Alfonsín. Non está usted en uso da palabra. Cando lle toca usted uso da palabra, fai usted uso dela. Sí. Pois xa está. Señor José Senta, que non rabo agora. Portavoz do BNG. Preguntas. Teñen de entrada primeiro as preguntas por escrito. Hai unha pregunta do Partido Popular que se entregou o día 7 de agosto, que o día 6 ou 7. Unha pregunta que tuvo entrada o 7 de agosto e que, como se estaba convocada ao pleno, non correspondía a vir a este pleno. O que pasa é que en exercicio de unha democracia que ao mellor parece exagerada ao portavoz do Partido Popular, vamos a atender neste pleno. Dun exercicio de democracia que pode parecer exagerada a vostede, tanta democracia, vamos a atender neste pleno, eu que dixe nada máis. A pregunta, se quere vostede formularla, por favor. Sí, pero as preguntas preséntase despois de estar na hora de venir. Usted dice, no 24 horas... No. As preguntas poden ir a este pleno ou non? Será convocado o pleno sin esta pregunta. Por favor, quere vostede convocar? As preguntas convocarse, preséntase despois para convocar. Esta pregunta é convocada por escrito e entón non ten por qué. Por favor, conteste. Quere facelo ou deixar para outro pleno? É que, ao final, estamos discutindo. Quere vostede facelo? Quere vostede facer a pregunta
proceso de empadronamento. Voltamos á etapa do bipartito, onde tampouco se les permitía asistir á festa aos veciños e veciñas que por motivos persoais non están censados no Concello, pero que si teñen casa en Dodro e pagan os seus impostos e moitos residen todo o ano gran parte del no Concello. Por descontado, tampouco se les permite asistir á festa ás parellas dos veciños que non residan no noso Concello. Poderían explicarnos cal é o motivo polo que non se les permite a asistencia á festa e poder disfrutar do día de festa que se dedica a eles? Supón tanto gasto para as arcas municipais que asistan como moito unha dúcia de vecinos máis? Consideran apropiado que cando van a retirar a invitación se les diga que non poden ir porque non están empadroados? Mire, eu aquí vou explicar dúas cousas. Como vostede non veo o pleno de... Vai o concelleiro vai dicir o concelleiro. Señora Alfonsín, como volve a interrumpirme, abandona vostede a sala. Señora Alfonsín, como volve vostede a interrumpirme, ordénolle que abandone a sala. A ver, diga. Esta pregunta está dirigida ao Concelleiro de Servicios Sociais, entendo que na súa ignorancia de non saber quen é o responsable da organización da comida da xente. Se vostede asistira ao pleno de Constitución, vería que esta competencia corresponde á concelleira Ana Muñiz, ou se lerá que, polo menos, tamén ten razón, pois correspondería á concelleira Ana Muñiz. Pero, en todo caso, pode tamén vostede dirigir as preguntas todas ao alcalde, e así el repartirá xogo a quen corresponda, e así vostede repartirá a contestación correcta. Por favor, Ana, contesta... Este ano decidimos non invitar ou non deixar ir á festa dos maiores aos xente que non está empadroada, porque Dodro necesita xente que se empadrone en Dodro. Entonces, eu, por exemplo, se teño unha casa fora do meu concello, a mí non me invita nadie a unha festa. Entonces, isto é para xente que vive no Ayuntamiento de Dodro, que vive e que está empadronado. E nada máis. E as parellas que conviven por a comida. Tamén quero que quede claro. Porque non vale empadroarse agora e dentro de 8 días desempadronarse. Como fan moitos. Hai dúas preguntas máis. Unha é de abril de 2013, perdón, 2019 e outra de 25 de abril. É curioso que estas preguntas sexan formuladas polo que lles fala e teñan que ser contestadas polo que tamén lles fala agora. Preguntas formuladas en abril con a intención de que no pleno do mes de maio foran contestadas polo anterior alcalde. Como estaban aí no registro, eu considero na obligación de contestadas. As que podes, claro. A primeira referíase a do 20... vamos a ver, sí. A primeira do 25 de abril, entregado eso, a 1106. Pois di o seguinte: no pleno do pasado día 14 de febreiro foi aprobado por o Grupo Municipal do Partido Popular as inauguracións da Plaza dos Emigrantes e a Plaza de Fernando Vila. Posteriormente, no mes de abril, foron celebrados estas inauguracións con diferentes autoridades públicas e cartéis por todo o Concello, con anuncio de actuacións variadas. Como diga que aparentemente son actos institucionais, xa que en eles estivo presente o alcalde, a tenente de alcalde e varios concelleiros, entre eles algún de antigas corporacións, a este humilde concelleiro, naquele momento, surxiron as seguintes dúbidas. Se é un acto institucional do Concello de Dodro, como non se puxou invitación á totalidade dos concelleiros? Polo que sei, só foron os concelleiros do Partido Popular, familiares varios, emigrantes e un pouco de veciñanza variada. Pero non me consta que fosen invitados os concelleiros dos demais partidos que formamos este pleno. Eu mesmamente non fui invitado. Se é un acto institucional do Concello de Dodro, canto custou cada un dos actos, e se é un acto institucional, se pode explicar aos vecinos como saliu a asistencia, é dicir, o custo do acto entre personaxes asistentes. Bueno, eu isto vou contestalo para que a xente o sepa e para que conste que a constitucionalidade deste acto non está nada clara, porque si ben
participaron traballadores do Concello nas labores de organización e de desorganización destes actos, pois non atopamos excesivas facturas ni facturas que supoñan o pago da comida destes días. Digo para os membros do pleno que formamos parte agora que estamos pendientes de seguir investigando se este acto foi municipal ou non, porque, bueno, estamos aí intentando averiguar. Ningún dos que estamos aquí, pues, entendo agora, estendo a pregunta aos meus compañeros de outros partidos, que tampouco foron invitados aquel momento, e tampouco tivemos o placer de asistir, nin a sorte de... Non existe, o sea, non existe. E a seguinte pregunta é do día tamén de 1906, do mismo día, e dice: o pasado día 15 de abril este portavoz do Grupo Municipal do PSDG PSOE recibiu varias preguntas de vecinos de Dobro sobre as tarifas de aluguer do vehículo municipal de obras. Unha vez superada a sorpresa inicial, a pregunta que lle xurdiu a este concelleiro foi evidentemente cal era o motivo da pregunta, e a sorpresa foi ainda maior. Resulta que observaron o mencionado camión traballando na finca onde reside a concelleira del Marisol Poguerrero. De acordo co hasta aquí exposto, parece que procede a facer ao señor alcalde as seguintes preguntas. É certo que un vehículo municipal foi facer traballos privados a unha concelleira deste concello? Segunda pregunta. Hai algunha ordenanza municipal sobre prezos públicos da renta de material do concello? Terceira pregunta. En caso negativo da existencia de ordenanza, por que vai un vehículo público a facer traballos privados? Cuarta pregunta. Vai a seguir facendo traballos privados con material do concello, é dicir, de todos os vecinos? E a quinta pregunta era: hai algunha lista de que apuntarse para este préstamo? Bueno, esta pregunta tampouco foi contestada e foi motivo de escarnio en redes sociais que, bueno, está en manos de entes superiores a este concello. Hoxe que vou a contestar porque me parece que debo contestar. A primeira pregunta, descoñezo se foi certo que un vehículo municipal foi facer traballos privados para o concello. A segunda pregunta, decir que non hai ninguna ordenanza municipal que permita a renda de material do concello. A terceira pregunta, non sei por que vai un vehículo público do concello a facer traballos a ninguén. E a cuarta pregunta, de se vai seguir facendo traballos, decir que non, os vehículos do concello e o material do concello é para traballo e traballadores do concello, para ser beneficiarios todos os vecinos. E a quinta pregunta, evidentemente, non hai ningún lista de ordenanzas. Fíxese vostede que é fácil haber contestado estas preguntas no seu tempo. Ahora temos o turno das preguntas orais. Vostede ten alguma pregunta oral que fazer? É a primeira vez que un alcalde nos posto preguntas dirixidas ao outro alcalde. Eu tamén me alucino, pero oye, eso que é? No, está visto que a determinadas horas alucina moita xente aquí. Pois máis pensamos. Venlle mal esta hora, A esta banda de aí, parece que... máis pensamos. Alguma pregunta oral? O que hai que ver pola tarde algo. Alguma pregunta oral? Sí, o que hai que ver pola tarde algo. Alguma pregunta oral? Sí, O seguinte... E máis de que entidades superiores están, diría vostede que están? Non teño por decir. En que máis deste día sí que está en máis de entidades. Non teño por decir. Preguntolle vostede á secretaria máis... Este outro pregunta. Sí, Preguntolle vostede á secretaria... Preguntolle vostede á secretaria e ao asesor xurídico a motivación xurídica para proceder ao despido da señora Mercedes Carneiro, porque que eu sepa, os alcaldes non fan ni relatan a fundamentación xurídica nin defenden o Concello nun xuízo. Entón debería preguntar vostede á secretaria e ao asesor xurídico por que se procede ao despido dunha persona, porque o resto sería cometer un acto de prevaricación. Sí. Eso é básico. Eso é básico. No, pregúntale sí. No, acabou a pregunta? Sí. No, non te preguntei. Eu acato a sentencia. Pois hai que vir aprendido da casa. Outra pregunta? Outra pregunta? No, de momento. Bueno, alguma pregunta oral? Eu non a debo de fazer. Alguma pregunta? Xa xa fixemos antes, o que é que non... Alguma pregunta? Bueno, pois, levanta a sesión. Gracias por vir. ¿Se puede preguntar? Ahora, fora de sesión, podemos falar o que queramos. Pero fora de sesión. Tengo unha pregunta para fazer ao profesor da oposición. Fora de sesión. Onde vamos a enviar aí os niños que Fora van de a sesión. esta actuación máis digna dun circo ou así, tipo payaso, non é